benvidas e benvidos. Así todas e todos sobre el bicheles o que acaba de acontecer en el pedido, pues eso es fácil. Difícil sobrevivir ese brillante espectáculo, ¿no? ¿Cómo diría yo? Hoy, una banda inefable. Sería difícil de expresar, sería indescriptible, ¿no? Hombre, si toda esa calidad de estética podríamos decir que fue surrealista, pero no lo tengo ni de su corazón. Pero por otra parte fue concurrente. Fue concurrente porque fue un auténtico insulto con la empresa ciudadanía y la inteligencia, y la honestidad, y horrores democráticos. Pero concurrente porque quien se dedica a aplicar políticas que agreden sistemáticamente a los ciudadanos, pues sí, es absolutamente comprensible después de lanzar esas políticas e insulte a los agredidos. Yo no sé qué más decir porque o debate está por hacer, lo mismo hacer ahora de 15. Simplemente un par de muestras. Fala, faló como fala siempre, como si fuese a comenzar a gobernar. Bueno, que os saiba, dende 1971 a hoxe, pois vai un tercio do século completo. Nese tercio do século, gobernado que ele sempre a gas legislatura e media. Pero agora resulta que, para o pasado, como se fose agora empezamos, efectivamente, eso é carecer de memoria. E claro, a memoria é o que caracteriza e distingue fundamentalmente os seres humanos do resto das especies humanas. Únicamente que se trate de androides, entonces, efectivamente, que teñen memoria e teñen alma. Por lo tanto, son esa alma. Outra mostra. Bueno, a remodelación da Xunta. Non sei se se esqueceu xa de que hai atrás, en vísperas da convocatoria municipais, ou cando se convocaron, dixo aquelo genial de que mandaba as mellores homens e mulleres do goberno aos concellos, que xa é unha misión do país posta a portas arriba, porque claro, un pensa que se é presidente dun goberno lógico o que os millores e as millores esteñan no goberno que preside e non mandaros aos concellos, darlle a volta a escala do país. Claro, pero por arriba levou unha pancada monumental, é dicir, foi unha misión imposible e fabulosa. O seu mellor consellero puxo digitalmente, que fala da digitalización sistematicamente, se fixe eso, realmente é administrativo o método digital, de contratos, de obras, etc. digital, o mellor digitalmente ao frente do experimento como mostrado, como un terceiro alcalde. Que pasou? Pasou? Bueno, sinalou a súa consellera de Facenda como alternativa en vivo. Entón, a Mare Caballeresca convertiu a esta pobre muller en que batese o arreco dos piores en todos os históricos da pena da cidade. Pero non cabe repescar os concellos para sustituir aos concelleros e concellas que mandaran a misión imposible de gañar os concellos e despois da derrota. Por tanto, algo así como o exército diezmado despois da batalla, hai que facer o desfile e entón hai que poñer os reservistas e poñeros. Isto que fai este estudio. Súa programa estelar, non? Chama xa Antena. Non? Verdade? Bueno, este señor esquece-se de que Antena é un xollo que está directamente conectado a dúas grandes transnacionales que están a plan comento de contratos que están decididas a Romero, que haría. Non ten nada que ver, non asunto. Non continuo. Insisto. Absolutamente indescriptible, non é surrealista porque carece totalmente de estética, demostrou unha vez máis que é un desmemoriado, pero ademais insulta as cidades que veis por tanto un desarmado, que se cae no rollo, e finalmente se pensa que repetindo unha mentira mil veces vai lograr como debe ser nazis, se convierte en verdade, está completamente equivocado, e o que pasou este ano no proceso de emerxencia da cidadanía en combate e que vence organizada e apoiada por as forzas políticas
carneáis a la ciudadanía, a estos déspotas, pues entonces que se prepare para un futuro próximo. Cuando Paco Vázquez quería mandar a Madrid, a ver si se va de una vez para lograr la definitiva derrota a Inglaterra. Gracias.